Perdome neste tempo a miña vida nunha maleta, a miña vida nunha taberna e doe. Claro que doe, fágome escoitar. Acaso ninguén ve que temos tanto polo que loitar? Non son a única, non. Pensarei que non, que nalgures atoparei esa man. Dime como da túa vida, a miña non e doe, claro que doe. E mentres eu bebo, fumo, gozando do sol por neste mar alcoholizado, non o ves? Doe, claro que doe, meu amor, doeche a ti tamén. Dime, alguna vez pensaches que as cousas poden ser de outro xeito? Dime, algunha vez pensaches que a vida pode ser diferente? Eu sí, e fumo-me esta vida, bebo-me esta vida neste mar alcoholizado. Non son a única, non. Pensarei que non, que nalgures atoparei esa man. E mentres eu bebo, fumo, gozando do sol por neste mar alcoholizado, non o ves? Doe, claro que doe, meu amor, doeche a ti tamén. E mentres eu bebo, fumo, gozando do sol por neste mar alcoholizado, non o ves? Doe, claro que doe, meu amor, doeche a ti tamén. Non o ves? Doe, claro que doe, meu amor, agardo que a ti tamén. Meu amor, agardo que a ti tamén. Meu amor, agardo que a ti tamén. Eu son Manuel Castelao Mixuto e gañei a vida a dar aulas de diversas materias, nomeadamente literatura galega como catedrático de ensino secundario. Estou aquí na miña dupla condición de antigo alumno de Carballo e de estudoso da súa obra. Non me sinto nada a vontade a cantar os meus méritos, e entón vou dicir como se fose a falar doutro que fixe unha tese con cum laude premio extraordinario na Universidade da Coruña, que publiquei libros sobre de 4 a 4 de Manuel Antonio, Incerto señor don Hamlet de Cunqueiro, Os eidos de Navaneira, Longanoide de Celso Emilio e, máis recentemente, A máquina usada, Pondal e a literatura, alén de estudos sobre Anxo Rei Ballesteros, entre outros. Recibín o premio Carballo Calero na edición do centenario polo meu ensaio Elucidacións na sombra, Carballo Calero en escena, e sinto que actualmente o lugar da literatura como experiencia, tanto no ensino canto no mercado cultural, está a tornarse moito problemático e por iso os meus esforzos oriéntanse a facer accesible o coñecemento apaixonado da literatura como xenuíno proceso de comunicación social, porque, aínda se vive en privado, a literatura é un asunto público, de alcance histórico e máis entre nós, porque a literatura foi e continúa a ser
un lugar privilexiado na inacabável construción da identidade da Galiza. Son Ramona Giralde Domínguez, profesora de Lingua e Literatura Galega desde o curso 80-81, que foi cando por primeira vez esta materia pasou a formar parte do plan de estudo medio. Debo decir que eu son profesora de Lingua e Literatura Galega por influencia de don Ricardo Carballo Calero. Durante os primeiros anos de docencia exercín en institutos das Rías Baixas, en Vilagarcía, en Cambados e logo no ano 90 xa na Coruña no Instituto Monte das Moas. Son autora do libro de poesía Tardes de Domingo, que foi publicado en 2018, pero teño que recoñecer que eu non son unha escritora serodia, son publicadora serodia, porque eu escribín desde pequena, desde moi pequena, e poesía, pero tamén relatos, contos e hasta teatro. Na actualidade estou traballando en outro libro de poesía que está casi rematado e teño tamén rematada unha colección de relatos, contos relacionados con viaxes, que viaxar é tamén unha das miñas grandes paixóns e que espero que se publique en breve. Desde moi pequena eu tiven relación coa literatura, sobre todo coa lectura, porque meus pais eran moi lectores, na miña casa había moitísimos libros, meus irmáns maiores tamén lían moito, e meu pai era mestre republicano, por tanto, o seu historial é un pouco paralelo de don Ricardo, primeiramente detido, despois enviado ao campo de concentración da illa de San Simón, onde estivo preso, e cando foi absolto, pero con castigo, que era o desterro a Valencia, onde tivo que vivir 7 anos. De feito, o meu irmán maior naceu en Valencia. Á volta, conseguiu prazas como mestre en Galiza, pero sempre en aldeas remotas, até que por fin conseguiu a praza en Santiago de Compostela, cando eu tiña alrededor de 8 ou 9 anos. Miña nai, tamén republicana, era poeta, non publicou ningún libro, pero sí a veces publicaba en El Faro de Vigo, no Correo Gallego, en algúns periódicos. E eu lembro que de pequena, para dormirnos, miña nai non nos cantaba cancións como outras nais, recitábanos poesías alleas, pero tamén poemas dela. Recordo saber de memoria, de moi pequena, poemas de miña nai. No tema da poesía, claro, este aspecto é un dos que máis me interesan de Carballo Calero, porque realmente él sentíase poeta. A súa paixón era ser poeta, destacar como poeta, desde os 14 anos, 15 anos, que empezou a escribir e a publicar xa poesía, até o final da súa vida, porque o último libro publicado despois da súa morte, Reticencias, é un libro de poesía. E xusto de Reticencias collín eu uns versos para iniciar o meu poemario, Tardes de Domingo, como unha cita inicial. Lembrar Carballo obrígame a viaxar a cando tiña menos de 20 anos e el foi profesor noso na universidade. Infelizmente non conservo unha memoria admirada do Carballo profesor. Vivía aquelas aulas súas na universidade como escolares demais, e tal vez non era a súa percepción dun estudantiño repugnante, que o era moito, porque el tiña atrás de si unha longa carreira no ensino medio, chamábase así entón, agora é secundario, da cal algunha adherencia ficaría. Mas digo isto, e ao mesmo tempo, debo recoñecer, eu padecía todos os furores do neófito. E na miña relación case religiosa, que a lingua e a literatura aspiraba a un coñecemento total e fulminante, unha revelación, case un orgasmo intelectual, máis ou menos místico. E entón, claro, Carballo, para quen estaba a traballar? Carballo estaba a traballar para o conxunto do alumnado, non para min, para aquel sabichón que era. E, por tanto, as súas clases teño certeza de que eran completamente adecuadas para o seu público, para o colectivo, para a totalidade da turma, como digo os portugueses, que nós compuñamos. Tivo que ir pasando o tempo e ir encontrando un camiño para me dirixir á literatura, e ao mesmo tempo ver que os camiños para a experiencia literaria eran máis xutís e máis indirectos, e entón tamén tiven outra valoración da persoa de Carballo cando el tivo a amabilidade de vir ao centro onde eu ensinaba literatura para dar unha palestra. Naquel momento,
sentín por el, quizá por vez primeira, verdadeira simpatía persoal. O Carballo, o último Carballo, era un home libre. A meu ver, era un home renacido, liberado de calquera atadura, e iso tamén daba a comunicación persoal con el un carácter que non tiña antes, en que podía parecer máis frío, máis distante, cando era nova, eu creo que por pura timidez. Ora, na miña mocidade, polo que eu si tiña verdadeira admiración era pola súa obra. E esa admiración non cesou de ampliarse conforme Carballo continuaba a publicar. E non estou a pensar só na súa impar Historia da literatura galega contemporánea, é que o Carballo poeta, o Carballo dramaturgo, o Carballo orador, o Carballo narrador, finalmente con Escorpio, o Carballo articulista, que transparencia dos seus últimos artigos, transmitindo con gran eficacia a densidade de pensamento que neles expresaba, todos eses Carballo foronse impondo no meu ánimo con pondaliano vigor, ata o extremo de lle seren aplicáveis aqueles versos dos queixumes que nos pintan a morte dun émulo de Leónidas a cubrir a dura terra como cinza poderosa e a deixar tras de sí longo rastro de gloria, de modo que o viandante espantado dicía con gran zozobra: certamente este era grande cousa. Por iso eu non me canso de reivindicar a necesidade de que a obra completa de Carballo volva a estar dispoñível para a comunidade a que ele entregou a súa vida. Mais non quero repetir o que xa dixen noutras palestras e vou pasar a palabra a Ramona para que nos faga unha lembranza da súa imaxe de Carballo Calero como ser humano. Cando eu cheguei á universidade, tamén, antes dos 20 anos, era unha moza castelán falante, allea prácticamente a toda o que era a cultura galega e a lingua galega, porque ademais o galego en aquela época non formaba parte dos plans de estudo. Ao contrario que Manolo, eu sí teño un recordo extraordinario da figura de Carballo, igual porque era do alumnado medio que estaba fascinada de ter como profesorado a individuos desta categoría, pero o que máis me sorprendía de don Ricardo non era eran moitos seus coñecementos, que parecía que non tiñan límites, pero era a súa oratoria, a súa fluidez e a maneira en que el, cando nos estaba dando clases partindo de un elemento calquer que saíse nun texto ou nun poema, facía unha digresión e de repente esa digresión viaxaba por espacios, por tempos diferentes, por personaxes históricos, e cando parecía que perdera totalmente o fío do relato, volvía ao punto de partida como si na súa cabeza tivese estruturado todo un enorme discurso que era esa digresión, cando realmente era algo espontáneo e que xurdía no momento en que estaba falando. El deume aulas na miña primeira opción, que foi Filoloxía Hispánica, de lingua galega e de literatura galega, de literatura medieval en concreto, e coa literatura medieval realmente conseguiu até tal punto despertar o meu interese que eu despois fixeme co tempo máis ou menos especialista nese tema. De feito, cando me presentei á oposición para a catedrática de instituto, pois o tema sobre o que tuven que disertar, que era en que consistiu o exame, disertar durante unha hora diante dun tribunal, pois foi a cantiga de Amigo. Pero polo que respecta á lingua, non só conseguiu despertar o meu interese, que conseguiu despertar o meu amor á lingua. É dicir, que conseguiu transformar o meu pensamento de forma que eu me volvese galego falante con todo o que significaba de compromiso ser galego falante e asumir esa responsabilidade e tratar de ser escritora en lingua galega tamén. Pero este encontro con don Ricardo Carballo Calero no curso, creo que foi 73-74, non foi a miña primeira relación con don Ricardo. Don Ricardo fora profesor meu no Instituto Rosalía Castro na miña preadolescencia, lá polos anos 66, 67, quero recordar. Don Ricardo contaba que no verán do ano 1965 recibira unha carta de Moralejo, que era decano da facultade, fora profesor del en Filosofía e Letras, que lle comentaba que na sección de románicas, en quinto, ia haber a materia de galego e que lle gustaría
que don Ricardo impartise. Nesa altura, Carballo era profesor e director do Instituto Fingoi, e claro que lle gustaría ser profesor na Universidade en Santiago, pero iso supoñía ter que desplazarse 3 días a semana, o horario era moi limitado, co cal os honorarios tamén serían moi limitados, e a proposta de Carballo foi que, como había a esa altura unha plaza de lingua e literatura española no Instituto Rosalía, e el ia ir a Madrid a presentarse ás oposicións. Curiosamente, era a oposición, era como a segunda parte daquela que se interrumpira en 1936, cando el se presentara e estaba en Madrid, estalou a guerra, e a historia que conta despois tamén que lle acontece a Rafael, o protagonista de Escorpio. A proposta de don Ricardo é que se neste exame el saca unha nota que lle permita acceder á Praza de Rosalía, encantado aceptaría tamén a da Universidade. Obviamente, claro que foi unha proba moi exitosa, non só sacou a boa nota, claro, conseguiu a Praza de Rosalía, así que a esa altura de 1966, el era profesor no Instituto Rosalía Castro de Lingua Española, e era profesor na Universidade tamén. Aquí, si cadra, habería que comentar a injusticia e a crueldade de un réxime que ten na escuridade e na marxinación a personaxes, cando non nos elimina directamente, da categoría de Carballo Calero, de Otero Pedrallo, de Fraguas e de tantos outros, pero ese non é o tema. Eu do que vou falar agora é do meu primeiro encontro con Carballo Calero, que foi cando eu estaba en cuarto de bacharelato, xa digo, polo ano 66-67. A esa altura, claro, eu era unha preadolescente moito máis preocupada por sair ao recreo, por pasear pola Alameda ou polos amores platónicos, o estilo dos que el relata tamén en Escorpio, moito máis que por atender as explicacións daqueles señores e as señoras que nos parecían aburridos e maiorcísimos. E ademais deso, claro, co paso do tempo, non son moitos os recordos que teño desa etapa. Mágoa que me dá, quen dera agora poder asistir a aquelas aulas de don Ricardo e revivir aquel momento. Non me acordo de moitísimas cousas, pero sí de algunhas, porque, claro, el viña de Fingoi, que era un centro experimental e moi vanguardista, probablemente, e no Instituto Rosalía Castro seguramente non tiña moitas posibilidades de innovar, porque era un centro bastante clásico, con profesorado moi conservador, cando non adito ao réxime, e que non parecía que estiveran moi dispostos a este tipo de innovacións. Pero el sí que facía cousas que, desde a perspectiva de hoxe, parece insignificantes, porque hoxe os alumnos teñen moitísima actividade na clase, participan e non están tan tímidos como estábamos nós e cortados diante do profesorado. Pero facía algunhas innovacións que nos chocaban. Por exemplo, mandábanos aprender de memoria poesías para recitar, sair ali á tarima a recitar. E el, ademais, víase que viña tamén que en Fingoi levaba grupos de teatro, porque nos mandaba teatralizar e nos dicía como tiñamos que movernos e como tiñamos que actuar, e iso era moi divertido. Dentro desas clases mediocres e dun profesorado gris, era para nós unha cousa moi novidosa. Entón aprendíamos os poemas e íamos ali a recitar. Eu teño unha anécdota moi divertida dunha rapaza que aprendera o poema que empeza: estos mis cabellos, madre, 2 a 2 me los lleva el aire. E claro, entre a emoción de recitar diante de toda a clase, a risa nerviosa que lle daba a rapaza, volvía a empezar e non avanzaba, e volvía a empezar, e cando xa por terceira ou cuarta vez chegou o verso 2 a 2 me los lleva el aire, don Ricardo mirouna moi serio e así con esa retranca que el tiña, dixolle: señorita, de seguir así se va a quedar calva. Claro, toda a clase estalou en gargalladas e realmente era ameno e entretido. Tamén lembro que ao lado da xanela había unha teíña de araña e el, claro, igual da limpeza se esquecían desa esquina, el chegaba
co seu traxe gris, o seu maletín, e dirixíase directamente ali, e dicía, vexo que a nosa invitada sigue con nós. Pois estábamos na clase esperando cada día a ver que chegaba e a ver que comentario facía. E estas cousas que aparentemente carecen de importancia son as que eu, como preadolescente, recordo con moito cariño, con moito afecto e como un home totalmente diferente ao resto do profesorado. Ademais, lembro que tamén nos decía que se o atopábamos pola rúa e lle falábamos en galego, que seguramente a nosa nota melloraría algo. Claro, eran tempos moi duros para o galego. Tamén para a relación cos profesores, xa que un profesor falase de encontrarnos e falar na rúa cando o máximo que chegabas era a saudar e nada máis, xa parecía unha cousa extraña. Pero el aproveitaba sempre para facer algunha comparación co galego, para aludir a algo do galego, a autores galegos dentro da clase de literatura española, co cal iba despertando o noso amor pola lingua. Desde logo, no meu caso, completamente conseguiuno xa na época universitaria, onde decidiu, que me iba a decir a min, que este profesor que tiña diante na miña preadolescencia iba a decidir que eu estudase a carreira de galego-portugués e fose galego falante. O terceiro contacto que tiven con el produciuse xa cando era profesora de lingua galega. El era profesor xubilado e tiña un despachiño ali na universidade onde moi amablemente nos recibía a todos os exalumnos, acudíamos a plantexarlle dúbidas, a contarlle cousas, a conversar un pouco con el, e aínda que era un home moi ocupado e seguía coa súa creación literaria, el con todo sempre nos recibía de moi bo grado e era moi amable. Nunha destas visitas, eu propúxenlle que viñese ao Instituto de Cambados a dar unha palestra aos meus alumnos e aceptou de bon grado. De feito, aquí a mí me gustaría tamén facer unha aclaración, porque recentemente nunha presentación de un libro de Carballo escoitei a alguén que ademais confesou que non o chegara a coñecer personalmente, que estaba totalmente esquecido e marxinado e olvidado na última etapa. Non é certo. Carballo estaba marxinado polo poder, eso está claro, estivo post-mortem, non hai máis que ver a cantidad de tempo que tardaron en dedicarlle o Día das Letras e a dificultade que hai agora para que isto se manteña no 21, dada a situación nefasta do ano 20. O sea que, evidentemente, desde o poder político e do poder académico sí que non era unha persoa grata, pero para os exalumnos e para as novas xeracións, sí. E, ademais, era moi querido e requerido, e porque todos lle pedíamos que acudise a actos, que viñese a dar palestras aos nosos centros. Manuel acaba de comentar que exactamente fixo o mesmo. Entón, el nunca se negaba e era un home que seguía traballando e creando, seguía traballando na súa obra creativa. De feito, no libro de Conversas en Compostela, el confésalle a Miguel Anxo e a Pancho Pillado que ás veces os exalumnos lle pedían que acudise e o chamaban tanto que el aceptaba máis por cariño hacia nós, porque realmente el, aparte de estar débil de saúde, pois seguía traballando. De feito, seguiu traballando hasta o final, porque Reticencias é un libro de publicación póstuma. Así conseguín leválo a Cambados no ano 83, no curso 83-84, e eu creo que foi xusto na primavera do 84. E me gustaría falar un pouquiño deste día, porque, claro, foi o único día da miña vida que eu pasei enteiro, da mañán á noite, con Carballo Calero. Funo recoller a Santiago nun coche azul de segunda man, un 127 medio despintado que tiña, e tamén para que se vexa a idea que del tiñan, non, o que transmitíamos como un gran personaxe, os meus alumnos de Cambados, anos 80,
acostumbrados a ver pola vila coches de altísima gama, dicíanme, pero vas traelo nese coche, como conscientes de que esa personalidade merecía outro tipo de vehículo, claramente, non? Entón, alá fun a recollelo a Santiago, fomos para Cambados, paseamos pola vila, contoume un montón de cousas, como el asistir ao enterro de Cabanillas, recordos que tiña de estar dando palestras ali en Cambados. Logo fomos comer, e aí vino como un home débil, comeu moi frugal, moi pouco, bebeu auga, despois en vez de café tomeu manzanilla, ese recordo sí que o teño, non? Que vías un home un pouco debilitado, pero sufriu unha transformación total cando chegamos ao centro e en aquel salón de actos cheo de adolescentes que estaban ansiosos e expectantes, medrou e deu un discurso extraordinario. A min tiñame realmente fascinada, non lembro, sei que falou da situación do idioma galego e do compromiso co galego, non lembro exactamente todo o discurso, pero a imaxe que teño del é un pouco como esas imaxes que hai de Basilio Álvarez coa sotana ao vento, dando os seus discursos. Si ben, el non tiña a chaqueta ao vento, pero sí que tiña unha paixón e conquistaba, pero así, conquistou aos alumnos até tal punto que 30 e pico anos despois eu contactei con algún destes alumnos que asistiran a esta palestra, porque estaba eu preparando así conferencias sobre Don Ricardo polo Día das Letras, que logo foi como foi, e puxeme en contacto con eles para que por correo electrónico ou por WhatsApp me mandaran algún recordo que tiñan dese día. Teño moitísimos, podo comentar un par deles, por exemplo, Esperanza San Martín, que é licenciada en turismo, ten unha axencia de viaxes, me decía, recordo como se fose hoxe. Dibuxou na parede un mapa de Galicia e foi falando da situación lingüística. Claro, isto recórdanlo, persoas que teñen agora casi rondan os 50 anos, de algo que lles aconteceu cando tiñan 15 ou 14. E me acordo tamén perfectamente cando marchabades no teu coche vello polo arco de Feciñáns e os alumnos xa estábamos chegando á plaza aínda impresionados do que acabábamos de vivir. Esa foi a experiencia. Despois, por exemplo, Gumersindo Feijóo, que é catedrático de Enxeñería Química e decano vicerrector na facultade, di, sí, claro que o lembro, foi unha das vivencias que máis recordo. De feito, eu fixenlle unha pregunta. Unha persoa que agora ronda os 50 anos lembra a pregunta que lle fixo e a resposta de Carballo. Dice, eu pregunteille si a moda era un elemento fundamental para falar galego, e el respondeu que falar galego foi e será sempre unha actitude de compromiso e que as modas presentes ou futuras non serán determinantes nunca para chegarnos ao galego. Igual que Juan Manuel Paz Valle, que agora é director da Escola de Idiomas de Vilagarcía, di que non recordo exactamente o contido, pero recordo a emoción de sentir que estaba falando para nós, na nosa lingua, alguén que era tan importante e algo que teño sempre como recordo daquela etapa académica. E despois, eu tamén lembro que un alumno, que curiosamente despois fixo a carreira de galego e é profesor de galego agora, un pouco en plan de adolescente provocador, preguntáralle, pero por que debería eu defender o galego? E don Ricardo respondeulle, porque o galego depende de ti. Esta frase, claro, marcou tamén a miña actitude como docente, facerlle ver ao alumnado que o galego depende tamén individualmente de cada un de nós. E despois desta palestra e os alumnos quedaron maravillados con el, pero eu tamén quedou moi contento. Na volta para Santiago
fomos conversando máis distendidamente, porque claro, tamén despois de estar todo o día xuntos, pois xa tamén chegáramos a un grau un pouco máis de confianza, pasámoslo moi ben, contoume anécdotas moi divertidas, incluso chegou a facer bromas sobre o ostracismo que estaba padecendo, que era doloroso, pero que ele tomaba así con humor. E comentoume, aprendín moito tamén nesa viaxe de volta, de todas as cousas que me contou. E fíxoseme curta. Cando chegamos á Carreira do Conde, onde el vivía, lembro que non había sitio para aparcar, e entón el insistía moito en que sí, que tiña que subir á súa casa, que tiña que subir. Claro, eu, por un lado, estaba moi a gusto con el, pero tamén me intimidaba entrar no seu ámbito doméstico. Claro, eu era unha profesora, pero moi xoven e novata. Pero ele insistía, claro, cando conseguín a final, porque ele me decía, ti das unhas voltas e sempre hai sitio. Cando conseguín aparcar, sí que vin, porque era o seu interese, porque dada a súa xentileza e a súa amabilidade, el, en algún momento do día, ou desde o restaurante, ou onde for, el chamou a dona Ignacia e avisoulle da miña presencia, porque cando eu subín, a mesa estaba posta para 3. E foi unha velada moi agradable, porque ela tamén era unha muller moi entrañable. Pero o que recordo dese día é a sucesión de cambios que eu fun vendo, de un home un pouco débil a hora de comer, coa súa medicación, logo aquel intelectual que se medrou diante do alumnado e que falaba con esa paixón, logo o compañeiro de viaxe divertido, facendo chanzas e coa retranca, e, ao final, un velliño que estaba emocionado co seu álbum de fotos, sentámonos nun sofá, trouxo o álbum, e dicía, mira, aquí estou con Otero, aquí estou con Castelao, esta é en Uruguai, esta en Madrid, non sei que. E entón eu vía ese bello profesor entrañable que, aínda xubilado, seguía transmitindo os seus coñecementos a unha alumna que tiña ali na súa compañía. O cuarto momento máis doloroso que recordo desta relación con don Ricardo foi o día 27 de marzo de 1990 no seu enterro, que, insisto, non era unha morte no abandono e na marxinación, foi un enterro multitudinario, moitísima xente, entre aplausos sacaron o cadaleito desde o coche para a igrexa de San Francisco, a ombros de seus netos máis noviños, e recordou un acto totalmente multitudinario, lágrimas contidas, moita dor por parte dos que estábamos ali, exalumnos e seguidores, que sentíamos a perda do noso, o que fora o noso guía en certa medida, pero un recordo que teño foi que entre a xente que estaba ali emocionada e aplaudindo e apenada, había algúns alumnos do Instituto de Cambados, algúns alumnos meus, dos que asistiran a aquela palestra. Entón, iso fíxome ver o importante que é sementar. Sementar ben, e sementar como don Ricardo sementou en nós. Despois desta emotiva imaxe do Carballo de ser humano que nos deu Ramona, eu hoxe quero ir ao encontro da persistente subvaloración da obra dramática de Carballo, que eu tentei reivindicar no meu libro Elucidacións na sombra, Carballo Calero en escena. Imos ver un pequeno vídeo de presentación do libro. A obra literaria de Carballo Calero foi, durante moitos anos, escurecida pola súa máis visible condición de crítico, exemplarmente representada na historia da literatura galega contemporánea, pola repercusión social que tivo a súa gramática, unha tentativa de encontrar e difundir un estándar viável para aquela altura, e polo feito de ser o primeiro catedrático de lingua e literatura galega que na universidade houbo entre nós. E se a súa obra literaria foi menosprezada, moito máis o foi a súa obra dramática, cousa chocante, porque Carballo é dos autores do século XX que teñen unha obra da maior calidade e até da maior extensión.
Eu, neste libro, ocúpome das dúas pezas del que máis me tocaron, A sombra de Orfeo e O auto do prisioneiro, e fago na perspectiva da súa virtual escenificación. Quero dicir, propoño ao lector un xogo consistente en seguir o texto na íntegra, réplica a réplica, escena a escena, levantando todos os problemas que nos poría a súa materialización no palco e tornando deste modo o lector en imaginario director de escena. Dunha das obras, A sombra de Orfeo, debo dicir que ata agora aínda non se estreou, cousa verdadeiramente escandalosa, porque se trata dunha obra do máximo interese, escrita en 1948, nun momento particularmente duro da vida de Carballo Calero, cando, despois da guerra e do cárcere, está a morar en Ferrol, malvivindo, matándose a dar aulas, porque na súa condición de represaliado político e de preso en liberdade condicional non pode exercer legalmente a súa profesión. E con todo, Carballo é capaz do xesto crítico que supón esta obra e invertendo a situación real, obliterando a dictadura, a atmosfera asfixiante, esmagadora que o abafa e construindo a imaxe dunha Galiza onde a comunicación cultural está normalizada. Un microuniverso de artistas da pequena media burguesía que se expresa con total naturalidade en galego e ao mesmo tempo dándonos elucidacións interesantísimas sobre a natureza dos afectos, a relación entre os afectos e a expresión artística, a relación entre a arte e a sociedade. Canto ao auto do prisioneiro, temos aí o encontro entre Carballo e as tradicións do teatro existencialista e do teatro do absurdo. E témolo na figura dun home que está preso nunha torre, nunha cárcere, dirixida polo seu pai, e que se esgota tratando de obter unha comunicación con ese pai director que nunca se manifesta. A inspiración na calderoniana La vida é sueño é obvia, mas Carballo desenvolve o tema dunha forma completamente libre propóndonos unha parábola riquísima cunha múltiple interpretación. A obvia psicolóxica do conflito paterno-filial, claro, mas tamén a sociopolítica, a natureza do poder e da súa deslegitimación nas sociedades do capitalismo avanzado, da modernidade e da posmodernidade. E, por último, unha interpretación religiosa, filosófica, se queremos, sobre a natureza da relación entre Deus e as súas criaturas. Un Deus silente, que se esconde, que non se manifesta, que tal vez nem existe. Elucidacións na sombra foi Premio Carballo Calero na edición do centenario e tamén finalista do Premio de Ensayo da Élga. Agora, en segunda edición, revisada e acrecentada, ofrécese a todos vostedes na esperanza de que poidan gozala. Infelizmente, o Día das Letras Galegas parece que tampouco serviu para mudar o menosprezo do teatro de Carballo, en particular a falta de recoñecemento dunha peza, A sombra de Orfeo, que para min é das súas obras primas ou obras mestras. Vou citar as liñas que a esta obra lle foron dedicadas nun recente número dunha das publicacións xornalísticas que quixeron homenaxear Carballo Calero. Di así: a acción desenvolvese nunha casa rústica habilitada para estudio de artista onde Rafael se enfronta a tres mulleres, tres tipos femininos. Mariana, a muller independente que non se subordina á carreira do seu home. Luísa, escrava sumisa que renuncia a todo polo amado. E Madalena, a fermosa deusa fatal que aposta arriscadamente pola seducción. El opta pola sumisa. E así fica despachada a obra. Non é un caso único nin excepcional, porque é posible encontrarmos textos onde se nos di que o protagonista da obra non é Orfeo ou a sombra de Orfeo do título, non, é a sombra do propio Carballo Calero. Como diría o povo, ai Jesús. O problema é que estas simplificacións ou estes erros de palmatoria afastan o público, que naturalmente despois de encontrar cousas así pensará en todo menos en ir ler a obra en causa. Porén, o que é que acontece coas obras teatrais verdadeiramente conseguidas? Son como unha cebola. Son como unha cebola porque teñen tantas camadas como unha cebola. E estou a pensar, sí, na multiplicidade de linguaxes que se pon a traballar en armonía na linguaxe teatral, non apenas o texto, a interpretación dos actores, as súas accións, como tamén a escenografía, o vestiario, a iluminación, a música e así por diante. Mais son como unha cebola tamén porque as boas obras o fan chorar ou rir, ou na mellor hipótese, as dúas cousas. Con certeza, moitas das camadas da cebola que puxeron ali
o autor ou o director de escena están destinadas a pasaren despercibidas, a disolverense discretamente na representación. Mas o que sí se nota, e con estrépito, é a súa ausencia. Porque entón a montaxe se torna plana, a obra non vive sobre a escena, asistimos máis a unha ilustración do que a unha encarnación do texto teatral. Mas volvamos á Sombra de Orfeo. A trama, como di a prensa, arrinca da chegada a unha casiña no monte de Rafael, un músico que vai, xuntamente coa súa secretaria Luisa, encerrarse ali para compor un cuarteto que lle foi encargado. A circunstancia é aproveitada pola ex-esposa do compositor, Mariana, unha pintora que vai facer un retrato do músico, tamén un encargo. Reparade en que a obra foi escrita no momento en que Carballo está a pasalas gregas, despois da prisión e liberdade condicional, privado dos seus dereitos cívicos e incapacitado para o exercicio regular da súa profesión. E, como dixen no vídeo, el utiliza unha ambientación contemporánea na obra e escribe como se a abafante atmosfera da ditadura estivese ausente. E iso é un xesto crítico, non ten nada de escapismo. É un por a ditadura voluntariamente en sombra e así anticipar un futuro de liberdade. Tamén me referín ao feito de, na obra, os personaxes, membros dunha media burguesía, en sentido alargado, falaren con toda naturalidade o galego, cousa ben lonxe da realidade coetánea. Mas reparemos tamén no reencontro entre os que foran matrimonio, a Mariana e o Rafael, separados, como se dicía entón, cun aceno reprobatorio, e, no entanto, capaces dunha relación de innegável cordialidade, unha relación moito máis propia do tempo de liberdades democráticas anterior á guerra do que o tempo de posguerra. Ora, ao mesmo tempo, unha das personaxes da obra, unha das discípulas de Mariana, Fermina, infórmanos, aínda non existe o divorcio, co cal a obra xoga entre anticipar unha Galiza posible, unha Galiza futura, e non deixar de aludir aquí e alá, ao de leve, ao mundo real. O oficio dramático de Carballo tornase evidente en moitos momentos da obra, a comezar pola escena inicial en que Mariana lé para as súas discípulas, en voz alta, unha carta que lle enviou Rafael. E comeza a crear curiosidade e expectativa a respecto dese personaxe ausente que así se torna personaxe latente e que se autopresenta nesa carta dunha forma nada simpática, como un maniático, un repugnante, un egoísta, un personaxe desagradable. Por outra parte, o reencontro entre dous personaxes que hai tempo non teñen contacto, no caso Rafael e Mariana, máis que hai entre eles un intenso pasado en común, é unha forma tradicional de comezar unha narración ou unha peza das artes da representación. Porque que acontecerá agora entre Rafael e Mariana? Mudará o seu relacionamento? Ora, ao mesmo tempo, en continuada atención ás camadas da cebola, Carballo xa vai facendo soar armónicos que acompañan o desenvolvemento da trama. As personaxes son artistas, como o mitolóxico Orfeo do título, mas estes artistas teñen que traballar para se manteren. Compoñen ou pintan porque teñen encargos do museo ou do mercado, isto é, do concello ou do fabricante de instrumentos musicais. E xa a sombra do título comeza a adquirir outras significacións, porque non é apenas o mito de Orfeo, a excelsitude da arte, é a economía, o mercado que acompaña necesariamente as representacións que espontaneamente asociamos á liberdade e autonomía do artista, que se vai meter ali na casiña, nunha torre de marfil. Sí, mas para facer un encargo, para atender un pedido. É a economía a que permite a contemplación desinteresada que a estética sitúa na raíz do prazer do espectador, que para acceder á obra ten que comprar o billete e, por tanto, pasar polo mercado para ir á función. Dito a bruta, na nosa sociedade non hai arte sen diñeiro, e o diñeiro é unha sombra que sempre acompaña a arte. Porén, con isto non se esgota a significación e a productividade da sombra mencionada no título, que irá recibindo en diversos momentos outras luces e, por tanto, suscitando outras suxestións. A obra decorre a partir da lectura da carta por Mariana nun rico movimento dramático, en que andan envolvidas as discípulas da pintora, secundarias caracterizadas cuns poucos e eficaces trazos que, como é de regra, serven ao desenvolvemento da obra e, en primeiro termo, a preparación da chegada de Luisa.
a secretaria de Rafael, a sumisa do texto xornalístico que antes vos lín, mas sen descoidar todo relacionado co reencontro entre Mariana e Rafael. Até nos é suxerido un posible triángulo Mariana, Rafael, Luisa, en que Mariana afirma enfáticamente non estar interesada. Mas como sabemos que di a verdade? A mentira, consciente ou inconsciente, nas artes de representación é un recurso eficacísimo. E Carballo non deixa de dar constantemente finas pinceladas que son outras tantas oportunidades para a actriz e as súas compañeiras, no xeral, personaxes cheas de vida, non meros clichés, non mulleres ventrílocuas, como diría Pilar García Negro, isto é, personaxes femininas en que sentimos soar e resoar a voz dun autor varón. O mesmo oficio dramático vemos cando chegan finalmente ao palco Rafael e Luisa. Toda a escena se orienta a facernos chegar a complexidade desa relación. Unha relación, permitidme o xogo cas palabras, á vez amorosa e monstruosa. E non son eu quen o di, é o propio Rafael nunha réplica memorável. Son un monstro, Luisa, e vostede outro. Por moito que va queira, por moito que vostede me queira, non se justifican o meu señorío nin a súa escravitude. O fácil aquí é irmos para o morboso, imaginalos como pares dunha relación sadomasoquista, mesmo se na obra non hai comunicación sexual explícita entre eles. Esa comunicación explícita asumirá unha forma que non vou desvelar para non machacar a lectura da obra ou a representación no palco. Para a lectura non hai problema porque no meu libro Elucidacións na sombra está reproducida na íntegra e se o público non ten acceso, e larga parte non o terá, a edición do teatro completo que publicou Carballo no inicio dos anos 80, esgotada, pode lela aí. No entanto, o que quero subliñar é que Carballo está a crear inmensas oportunidades para xogar entre o texto, o dito, e o non dito, o subtexto, que con todo é o que dá sentido ás palabras e ás accións que efectivamente se din. É un lugar común das artes da representación. Se unha obra vive, é sobre a base de que o visible é a punta do iceberg. E ese iceberg, esa punta do iceberg recibe toda a súa base do non visible que está por baixo, por virtude dunha escrita dramática de calidade e dunha escenificación competente. Un bo director de escena escollerá sempre a liña de maior interese dramática. Entón, desde logo, está excluída converter Luisa nunha sumisa. E moito máis cando o título da obra verosímilmente pode apuntar a ela, verdadeira sombra de Orfeo. Se descoñecermos ese protagonismo, todas as posibilidades dramáticas da relación entre Rafael e Luisa, un extraño amor que non ousa dicir o seu nome, todas as posibilidades dramáticas terían desaparecido antes de nacer, e todas as réplicas autoxustificatorias en que el se perde no final da escena ficarían reducidas a expresión dun machismo, cando na verdade son réplicas autodefensivas, manifestacións de verdadeira dependencia respecto dela, o cal, non nos enganemos, continúa a ser coherente coa vixencia de ideoloxía patriarcal e o perfil dos masculinos nela. Mas non vou ir por aí, en dirección a generalidades sobre a relación entre os xéneros, porque non quero deixar de chamar a atención sobre un efecto con que Carballo xoga no curso dese diálogo entre os dous personaxes. Hai un momento en que na troca de réplicas, Luisa di a Rafael: por que di vostedes as tontarías? Óvenos alguén, fala para o mundo. Se na Forza das Ocas Carballo xoga coa cuarta parede da convención teatral naturalista, esa imaginaria parede que separa a sala do palco, e que non está ali para o público poder ver, máis que os actores fan como que sí está. Se na Forza das Ocas el xoga con iso, a facer que os personaxes, cando chegan por vez primeira a escena, interpelen directamente ao público, pondo en evidencia a representación e xogando deste modo a anular esa cuarta parede, aquí o efecto conseguido é máis sutil. Aparentemente, co que Luisa di é enfatizada a transparencia desa cuarta parede. Mas, na verdade, ao dicir óvenos alguén, está pondo de manifesto a representación por facer perceptível para o público que si falan para alguén, aínda que Luisa o negue, e aínda que os actores fagan como se falasen un para outro. Temos, entón, un efecto autorreflexivo, un facer vibrar esa cuarta parede sen deitala abaixo, o que se corresponde co feito de que a obra está escrita xa ben entrado o século XX, cando os límites, cando o verosímil naturalista xa pertence ao pasado. É unha vez máis outra prova da contemporaneidade radical da escrita de Carballo Calero. Porén,
o xogo dramático apenas comezou. Porque así que Luisa se retira para ir pernoitar, temos unha sorpresa dramática da máxima calidade. Unha das discípulas de Mariana, que na secuencia inicial da lectura da carta, permanecer un pouco a marxe da troca de réplicas entre as discípulas, de nome Madalena, en canto Rafael está a fumar a cachimba antes de se deitar, aparece polo fondo, após ter entrado pola xanela no cuarto, nun momento non especificado da fase final do diálogo entre Rafael e Luisa. E, por tanto, non sabemos se ouviu esas últimas réplicas tan sustanciosas. É unha decisión que deben tomar o director de escena e as actores e a actriz no curso do seu traballo. Seja como for, Rafael disimula a súa sorpresa e comeza con Madalena unha guerra verbal en ton de comedia, o que no cinema sería unha situación típica de screwball comedy. Lubitsch, como era este home, Howard Hawks, George Cukor, Gregory LaCava, en fin, simplificando cun filme que toda a xente viu, porque se distribuiu en España, Bringing Up Baby, e aquí co fermoso título La fiera de mi niña, con Katharine Hepburn e Cary Grant. Pois é exactamente ese mesmo xogo de guerra dos sexos, xogos de linguaxe, réplicas agudas, ditos contundentes. E o oficio teatral de Carballo, vémolo na forma en que utiliza o espazo no momento en que xa no diálogo a cuestión de quen é o visitante nesa casiña. E entón, Madalena espétalle a Rafael. Pero por iso non hai ninguna dúbida. Vostede, isto é, con apoio en que el chega de fora, ela aproveita para se tornar en habitante regular da cabana e fai de Rafael un intruso. Magdalena gaña así a guerra verbal ao tornarse señora do espazo dramático. Ela, que no presuposto de Rafael era visitante e debía pedir abrigo ao anfitrión. E a cousa non para aí. Porque a seguir, ela vai ao cuarto e en canto se adubía para dormir, continúa desde o cuarto a batalla verbal con Rafael, xa resignado a pernoitar no sofá. E, por fin, sela o seu triunfo, reaparecendo na porta do cuarto para lle deixar aberta de modo que el poida dormir con ventilación. Non digo máis, porque xa todos percibimos que é unha obra dunha riqueza dramática extraordinaria que interesaría un público moi amplo e, no entanto, feito escandaloso, aínda non foi estreada. Cando Carballo Calero a escribiu en 1948, como todas as que escribiu aquel ano, sabía que tardarían moito en xa non ser representadas, ser publicadas, mas teño a certeza de que nunca pensou que 70 anos despois da súa escrita a obra aínda non coñecese as luces do palco. Por que? Quen son os responsables? Quen sinalamos co dedo? O obvio apuntarmos para o Centro Dramático Galego e preguntármonos se terá noción de que Carballo é un dos autores maiores do noso teatro. Eu non sei cal das dúas respostas posibles é máis perturbadora. Se o sabe e non programou ninguna obra de Carballo neste ano, a culpa non pode ser do COVID, que chegou alá por marzo cando a programación tiña que estar máis que marcada. Entón, estamos nun caso de desleixo sen desculpa. E se o Centro Dramático Galego non sabe que Carballo é un grande autor dramático, porque se chama Centro Dramático Galego, onde está a fidelidade aos seus principios fundadores. Por que non aproveitou esta oportunidade áurea para visibilizar o teatro de Carballo? Ora, non cabe só apuntar ao Centro Dramático Galego, sexamos xustos, porque calquera grupo teatral galego, tendo en conta que a obra non ten uns requerimentos de produción desmesurados, podía ter estreado a obra. E iso non aconteceu nin antes nin despois da fundación do CDG, nin teño noticia de que vai acontecer nun futuro próximo. Con isto, desembocamos na raíz dos problemas da tradición teatral galega, que é unha tradición que consiste en carecer de tradición ininterrupta, até o punto de a historia do noso teatro ser a historia dun recomezo perpetuo case desde cero. E teño certeza de que non son o primeiro a decir isto. Ora, os problemas da tradición teatral galego son calcadiños e derivados do problema esencial da nosa cultura contemporánea, do cal Carballo era ben consciente. A distancia do público burgués en sentido amplo ao noso proxecto cultural, porque a cultura nesta sociedade hai que pagala. A cultura susténtase con diñeiro e o único que pode pagalo é aqueles que teñen cartos ou vexos como para facer consumo cultural. Dito con máis vagar. O que está na raíz dos problemas da produción cultural galega desde o resurdimento é a ausencia ou a debilidade dun grupo social,
que tomando conciencia dos seus intereses específicos, propios, diferenciais, galegos, consolidase a súa identidade a partir da lingua e da cultura, ao redor da lingua e da cultura, e actuase como indispensable base económica para a produción cultural galega nunha sociedade capitalista. Esta é unha cuestión que as reflexións de Carballo nunca deixaron de suscitar e que ele expresou nunha famosa frase da entrevista con Paco Salinas, Voz e Silencio, que agora reeditou Laio Vento. Carballo dicía que é preciso rectificar a historia e rectificala nun duplo sentido, como reconstrucción da base social para a cultura coa regaleguización da burguesía e como reatar os vínculos quebrados coa lusofonía. Respecto do segundo, el cansouse de argumentar e, a meu ver, a súa identificación do galego nese cadro é irrefutable. Outra cuestión é como deseñamos unha escrita demótica, o termo é del, isto é, asumível popularmente, porque é difícil imaginar o conxunto do pobo galego a escribir en portugués. A meu ver, o pecado original da cuestión estivo en non asumir a partida o NH, o NH e o LH, o LH, porque iso xa non situaba, xa identificaba automáticamente o galego no caso da lusofonía e non creaba ningún problema na pronuncia, ao tempo que facilitaba moito a intelixibilidade dos textos galegos para os portugueses, que fican chocados cada vez que ven o noso unha porque pensan que é unha uña. Ora, a meu ver, aínda é máis importante o outro camiño de rectificación da historia, isto é, regaleguizar as clases e a ideoloxía dominantes. Por qué? Porque a lingua e a cultura non poden esperar pola ascensión política das clases dominadas que ata aquí foron o seu sustento histórico. Sen alargarmos a base social para a cultura, estamos condenados a todas as perversións dun mercado cultural anémico, enfeudado aos apoios públicos e, por tanto, pouco independente e suxeito sempre ás oscilacións desa sustentación externa. E isto afecta non apenas ao mundo do teatro, tamén ao mundo do libro e ao mundo do audiovisual. A bondade de Carballo de rectificar a historia é a marca inequívoca do seu progresismo e o que o afasta definitivamente dos seus detractores, para quen el era unha Casandra que non se cansaba de advertir dos perigos do neorregionalismo que aos seus detractores servían obxectivamente e que hoxe xa se tornou en panespañolismo agresivo e irracional. A este respecto, os artigos de Carballo que Carballo publicou nos últimos anos da súa vida son, como diría eu, ao mesmo tempo perturbadores pola súa extrema actualidade, mas tamén inspiradores. Carballo levaba vivido moito, e por iso podía contemplar con serenidade a difícil situación que vivía e está a vivir a nación. Ramona seleccionou dúas citacións destes últimos artigos que creo que poden ser un excelente final para a nosa palestra. A lingua galega é o elemento fundamental, a forza dominante no proceso de estruturación ou de restauración da identidade colectiva. E ese elemento, esa forza, han ser mantidos na mellor forma posible para que podan cumprir a súa función estimulante ou corroborante da cohesión comunitaria. E a propósito da cohesión comunitaria, tamén, o que non pode faltar nunha nación é o proxecto de vida en común. Oxalá sexamos capaces de contribuir para ese proxecto de vida en común que a Galiza do presente e do futuro tanto preciso. Non sei se me hules as rosas, se as rosas me hulen a ti. Só sei